Para nós é un proxecto moi importante porque foi un cambio radical no tratamento da zona rural. Un proxecto de convivencia entre peóns e vehículos, pero dándolle gran prioridade aos peóns. Nese momento é unha das estradas máis usadas que o rural tamén necesita mobilidade e necesita proxectos que poñan ao peón de protagonista. Pois o que se fixo foi un proxecto de remodelación integral de todo o espazo, eliminando pois o que é a estrada co material aglomerado, beiras rúas de plaqueta hidráulica, por un espazo armónico onde as persoas e os vehículos tuvesen pois a mesma convivencia. Prazas públicas, espazos públicos, buscar espazos no noso rural que poñan en valor pois o que significa históricamente a vinculación da convivencia entre as persoas, do traballo da terra, con o paso de vehículos rodados. Estamos na estrada que conecta Baiona con Baredo, unha estrada pola que pasa o camiño portugués pola costa, que estaba nunha situación pois, bueno, bastante precaria. Gracias á Diputación púdose facer esta actuación, xa que aportou un 80% da inversión feita neste espacio onde se ampliou o vial. Bueno, pois tamén se adaptaron zonas de aparcamento para os coches e sobre todo o que se arranxou foi a zona peonil adaptada, bueno, pois, ao entorno e sobre todo tamén garantindo unhas vistas espectaculares ao Atlántico e as Illas Cíes. Esta é unha das principais interseccións do Concello de Gondomar, na que enlaza as parroquias de Morgadáns, Chaín, Beitieiros e parte do núcleo de Gondomar. Mellorar a accesibilidade ás aceras, sendas, necesitaba o que é o firme, recoller pluviales, facer a separativa pluvial e saneamento e melloras na rede de abastecemento. Este era un cruce de carreteras, a xente chegaba e atopábanse con un punto complicado porque representaba un peligro grande para todo o mundo, non? Buscouse un calmado de tráfico importante para que se chegue a unha plataforma itinerente, o asfalto, que é esta plataforma de pedra, entón xa os vehículos, os condutores saben que está nunha zona de prioridade peonil. Iso convertiu este espazo nunha zona para quedar e non nunha zona para pasar nada máis. Recuperar espacios para a xente e que os vehículos pasen a ser un elemento secundario nesos espazos. A estrada que chega dende Maceira ata o centro da parroquia, no último tramo atopábase en deficiente estado de conservación. Consideramos que era importante mellorar tanto o firme da estrada como acondicionar unha senda peonil que dese servicio ao barrio dos Muiños. Procedeuse tamén a instalación da rede de subidoiros previa á execución e a pavimentación da estrada e a construción da senda que se acondicionou con fondos da Diputación Provincial, 80%, e 20% aportación do Concello. A Diputación está apostando pola peatonalización, mellorar o que é a accesibilidade ás aceras, sendas. Co plan agora da Diputación, donde, bueno, que se pretende, pois, ao fin e ao cabo, ganarlle eses espacios aos coches para as persoas. Foi a Diputación quen lle deu a forma a través dun proxecto técnico das cousiñas que se plantexaban por parte dos veciños, por parte do Concello e que tamén os propios técnicos quixeron plasmar. Esta é unha política nova da Diputación de Pontevedra que nós compartimos totalmente e San Vicente e esta estrada é un claro exemplo de que se pode facer. Plantexelle ao diputado provincial que levaba esta materia a necesidade de actuar aquí e a Diputación fixo un proxecto que eu creo que é impecable.